O Goberno de Portodosón vai realizar melloras nas parroquias e comezará polo entorno de varias igrexas. Falamos co alcalde Luís Soujo. O Goberno local de Portodosón prepara 3 importantes proxectos de acondicionamento e mellora do entorno de 3 igrexas do municipio. Trátase das igrexas de Queiruga, Baroña e Nebra. Na igrexa de Baroña e na de Nebra, o Executivo local prevé realizar melloras no patio, mentres que na de Queiruga vais acondicionar unha área de aparcamento na parte traseira. Na iglesia en Queiruga vamos a facer un aparcamento, porque ali é moi complicado, especialmente cando hai un entierro, cando hai unha boda, cando se xunta moita xente, ali é moi difícil o aparcamento, e vamos a facer un aparcamento detrás da iglesia de Queiruga. En Baroña, o patio da iglesia, vamos a empedralo todo, e tamén en Nebra. E con isto, creo que vamos a facer unha gran inversión. O Goberno local sonense prevé realizar este ano unha inversión de 2,5 millóns de euros no municipio, co presuposto do 2017, grazas a achegas tamén de outras administracións, como unha achega da Deputación para gasto corrente que se incorpora ao presuposto. Nos presupuestos do ano 17 temos en inversión casi 2,5 millóns de euros, que creo que vamos a poder cubrir todas aquelas demandas que cando vamos polas parroquias e falamos cos veciños, pois nos demandan, non? Especialmente mantenimiento, conservación, limpieza, contento, espero que estas obras sean adxudicadas canto antes. Con esta e outras actuacións, o Executivo Municipal trata de realizar melloras nas parroquias do municipio.